cantamos o burrito sabanero. Parece que volvemos aos oríxos, a primeiro de primaria. Que cousas, non? Pode que non sexa mellor que as oriñas, pero é unha. Este Nadal queremos que sexa para todos e todas. Queremos construir unha casa a base de sorrisos, solidaridade, igualdade, compañerismo e unión. Cuarto B é máis que unha clase, é unha familia. Somos unha familia. E a pesar das broncas e do mal comportamento somos, según Fernan, a mellor clase. Co bo e co mal. Desexamos vos un bo Nadal e próspero ano novo. E isto é o que nós chamamos familia. Dentro vídeo. Come up to meet you, tell you I'm sorry. You don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Tell me your secrets and ask me your questions. Now let's go back to